Os espectadores do Ben Falado xa saben que as palabras latinas que empezan por CL ou PL produciron palabras que en galego e en portugués empezan por che. Do latín clavem temos chave e de plenum temos cheo. Tamén xa saben que en castelán empezan por elle, lleno, llave, e que en catalán, coma en occitano e francés e romanés, conservan o grupo latino, clau, ple. Ben, pois cando a palabra latina empeza por fl, prodúcese unha evolución semellante. Do latín flamman temos en galego chama, en castelán llama e en catalán flama. Nisto, como se ve, o catalán volve formar grupo co occitano flambo e co francés flamme, que conservan intactas as consoantes latinas fl. O italiano converte na vogal i o l deste grupo, e así como antes transformou clavem e plenum en chiave e pieno, agora transforma flamma en fiamma. Agora, polo tanto, xa estamos preparados para entender que a cidade portuguesa de Chaves derivou o seu nome da antiga Aquis Flaviis. Aquis, con moita razón, porque as augas desta vila termal burbullan a 73 graos de temperatura. E Flaviis, porque no ano 70 o emperador Tito Flavio Vespasiano elevouna á categoría de municipio romano. Así que xa se ve que ese Flaviis se transformou en Chaves. O mesmo privilexio se lle concedeu a Iria, hoxe en Padrón, que se pasou a chamar Iria Flavia. Resulta curioso un documento de 1435 do tumbo vermello da Catedral compostelá que di: e todos los otros serviciales que moren en las Llaves de Padrón pagan el quinto de lo que labran. Las Llaves de Padrón, así en castelán, ten que se traducir por as Chaves de Padrón, e polo tanto ese era o nome de Iria Flavia no século XV. Lembremos logo que o FL inicial latino dá che en galego, e por iso de Flores temos Chores e Chorima, e de Flaviani temos Chaián, e de Florente temos Chorente, que en castelán é Llorente. Ser galegos é unha forma orixinal de sermos latinos. Ben falado. Se xa comín abondo, quedei Farto. Animal que di guau, guau. Can. Pois como sabedes? Acaban de ver que cando unha palabra latina empeza por FL, en galego empeza por che. E por iso de flamam temos chama. Fuxín da chama e caín na brasa. Elixo Rivas Quintas, un dos investigadores que levan recollido máis léxico por toda Galicia, anotou en Xunqueira de Ambía esta expresión: o liño mourisco está na chora. Esta chora non é do verbo chorar, senón do verbo churir, florecer. O liño mourisco está na chora, está na floración. Así que, do flores latino, nós temos dúas palabras. A palabra chores ou chures, que son estas, a do codeso, a da xesta, a do toxo, a da pataca, as espontáneas e silvestres. E tamén temos as flores, as cultivadas, a gardenia, a hortensia, a camelia, a rosa. Cando dunha palabra latina temos dúas, a que conserva as consoantes latinas é un cultismo, flores, e a que o transforma, chores ou chures, é a palabra patrimonial, a chorima, por exemplo. Hei de facer un reloxo coa chorima do codeso, para levar contadas horas dos días que non te vexo. Abur.